Isto é unha noticia que saíu no Xornal Público. Estamos a día 18 de novembro, perdón, 19 de novembro de 2011, conforme aquelas persoas están no paro máis dun ano, lle retiran a tarxeta sanitaria, a que tenemos dereito todos, un dereito universal, acadado despois de moitos anos, e van quedar sin ela, os parados. Para solicitar de novo a tarxeta, teñen que esperar 8 a 10 meses, para que ya fagan de novo. Que manda truco, eh? As consultas, 67 euros, consulta, para aquelas personas que se están sendo entradas, ahora que están indo ao médico, os propios sanitarios están comunicando. Non foi a Xunta quen comunicou. Isto é moi escandaloso, demasiado escandaloso, diría eu. O sea, priva estar no paro, quero decir, non tes dereito a tanta seta, nin se renovan. Entón, supoño que será un xito tamén de que as persoas non estén apuntadas no paro, e así tampouco contabilizar como parados, será unha estrategia deste partido fascista para blanquear os números. Partido Popular, máis ben populista, diría. Eu leo aquí un extracto do que di unha persona afectada, que di: me dijeron que esta vez me atenderían por urgencias, pero que no sucesivo tendría que pagar cada consulta a razón de 67 euros y pico. Sí, sí, está en vigor. Chamanlle Código 29. Con a modificación normativa introducida polos conservadores gallegos, ambos colectivos se convierten ipso facto en un Código 29 que identifica a efectos prácticos a las personas sin recursos, a no ser que el desempleado pueda justificar su dependencia económica de un titular de la seguridad social de quien pasaría a constar como beneficiario. Bueno, esto es una pasada.